está no medio do lugar. Con ela lavo os meus ollos e refresco o paladar. O monte da gatiñeira, canto por el camiñei cando era rapaciña, onde o gando apacentei. O vento de San Martiño sopraba por el naval, iba a coller os orizos do castaño do corral. Día de boa, a mí moito me tardaba, para comer o bacalao, as castañas e a empanada. Tocaron os cornos ao lonxe, o carnaval anunciaban. Para facer as filloas na pedra, moitos traballos pasaban. Cando viña San Xoán, tiña que irse echar no millo. Ao chegar coito afora, descansaba un pouquinho. Das pallas novas de agosto, sempre me hei de acordar. Con elas facía a cama para mellor descansar. O que a palla iba bella, das pulgas era o aparcadeiro. Cando me deitaba na cama, era o mesmo como un milheiro. No outro día, a mañán, cansadinha me encontraba. Era das malditas pulgas do xambre que lle donaba. Nas noites longas de inverno, a liña que fiara. Alto! Tenme facer as mantas para na cama me tapar. Costureiras e teceladas, daquela xa tiñan dados. Costureiras e teceladas, daquela xa tiñan dados. Eu traballaba no campo cas mans cheas de calos. Con Caroliña de broa e dúas bestas con sal. Iba a cavar na roza, coller toxo para o corral. Estes foron os traballos que eu hasta aquí pasei. Polo pouco que me falta, non sei se os pasarei. Moi ben! Un aplauso. Bravo!